Aí, as miñas costas, este cacho bloque de pedra é o menir ou Pedrafita do Casal, aí, moi cerquiña da iglesia do Casal, no concello de Melide. É un descubrimento recente, isto se descubre modificando estas pistas, tumbado e formando parte de un muro. Xa sabedes o que é un menir, era o que levaba o Belis ao lombo. Un marco, por decirlo de alguma maneira, servía para delimitar territorios, aunque tamén algúns o relacionan como símbolos de incluso funerarios ou, sí, de culto. Bueno, pois que vemos este cacho en superficie, este pasto é moi alto, que debe de salir sobre uns 3 metros, verdad? A longitude total son 5 metros, o sea, baixo a terra hai 5 metros. E, ademais, curioso, está avellanado, está redondeado totalmente, non? Incluso, algunha xente comenta que podría formar parte do outro conxunto que tendría un basamento donde estaría de pé. Teorías que eu lín por aí. Pero, eso, como é o máis alto que se coñece de todo Galicia, pois hai que deixar recordo e contalo. Curioso. Está, ten unha forma, a mí me recorda moito un colmillo xigante. Curioso, curioso. Vale, veña, espero que vos guste darlle a compartir o menir o máis alto de todo Galicia. E eu a ver como salgo daqui con este pasto todo mollado. Hasta logo.